A Subdelegación do Goberno de Ourense vén de recibir a certificación de selo de excelencia polo procedemento de xestión de calidade conforme o modelo CAF. Esta distinción ten unha vixencia de 3 anos dende a súa emisión, coa posibilidade de renovación por outro ano máis previa avaliación. Quero poñer en riba da mesa o valor do traballo do persoal ao servicio do Estado, a vocación de servicio e o compromiso co servicio público que ás veces é moi denostado e que eu personalmente podo dicir, non só tamén como funcionario, sino como subdelegado desde que cheguei aquí, o compromiso do traballo, o compromiso coa administración e o compromiso con sacar as cousas adiante en facilitar e comprometerse co servizo ao cidadán. Se trata de recoñecer e facer público un selo de excelencia que eles conseguiron co seu traballo diario, coa súa tenacidade, coa súa constancia, e que responde a un proceso de autoavaliación e de xestión de calidade conforme ao modelo do marco común da avaliación. O equipo avaliador explica que a través da súa estrutura organizativa e dunha clara orientación ao servicio cidadán, a Subdelegación do Goberno consolidou prácticas que reflicten unha evolución positiva na calidade dos seus servizos. Ademais, o subdelegado do Goberno anunciou un reforzo inminente do persoal no que se aposta por fortalecer a resposta ante emerxencias, a loita contra a violencia de xénero e o servizo de estranxeiría.